Boas tardes, benvidos ao outro Luns do Ateneo. Eu estou encantado particularmente porque a sala chea para falar de matemáticas é unha cousa que alégrame moito, particularmente. Ben, no mundo que vivimos cada vez é máis frecuente na fala habitual que aparecen palabras que antes non se escoitaban, palabras matemáticas. Se falamos de modelización, se fala de algoritmos, se fala de análisis de datos, que as matemáticas hoxe en día cada vez están máis presentes na vida e na fala diaria, nos medios de comunicación. E todo, veñendo da pandemia, que estamos todos os días mirando os modelos, o crecemento, cando podíamos saber si crecía, cando podíamos saber si cos modelos podíamos prever cando empezaba a descender aquelo que a xente chamaba picos e que nos chamamos máximos, ese tipo de cousas e tal. Entón, as matemáticas últimamente están moi presentes. As matemáticas as inventamos ou creáronse para relacionarse o home co entorno. Tuvo que saber contar, saber medir, e a partir de aí todo que se creou na bella Mesopotamia, despois en Grecia, xa creouse todo unha ciencia que tuvo poder propio e xa se empezaron a facer corpo propio, e xa os gregos, Euclides, xa fixa as primeiras formulacións e as primeiras leis de matemáticas. Despois, co tempo, as matemáticas quedaron asociadas fundamentalmente á física, á astronomía, e así permaneceu moito tempo. Despois as matemáticas no século XIX, sobre todo, un pouco antes, principalmente, tuvo un desarrollo propio e creou todo un mundo propio que estaba como alexado, como independente da realidade. Incluso falábase de a discusión entre as matemáticas puras e as matemáticas aplicadas. Algúns, como os matemático inglés Hardy, parecía que despreciaba, entre comillas, as matemáticas aplicadas á realidade. Decían que eran aburridas, non? Pero, bueno, pasa que as matemáticas puras a veces fanse cousas que a mellor en este momento non son útiles, pero sempre son potencialmente útiles para resolver algo, como pasou cando estudiou Euclides as cónicas, que hasta o siglo XVII non se superon que as órbitas dos planetas seguían esas tal. E xa decía Galileo Galilei no século XVII que as matemáticas era a linguaxe do universo, cando estaba sendo juzgado por a Inquisición. Pero claro, no século XX xa hubo un novo acontecimento que foi a aparición do matemático Alan Turing, cando, traballando para descifrar a máquina enigma de codificación dos alemanes, puso en marcha a primeira computadora. Aparecendo aí xa a aparición da computación dos ordenadores, a potencia de cálculo e a posibilidade de facer miles e millóns de cálculos por segundo potenciou moito as matemáticas, e as matemáticas ampliaron o seu campo de aplicación. Apareceu as matemáticas en bioloxía, en medicina, en dinámicas de población, en socioloxía, en moitos ámbitos que antes non estaban. É o que agora chamamos matemática aplicada, que temos en experto. Teño que reconocer que eu, cando nos 70, creo que a matemática aplicada non aparecía na facultade, non se falaba siquera de matemática aplicada. Pois isto é a realidade actual, e para iso temos aquí a noso convidado de excepción, Juan Miaño, que é daqui de cerca de Santiago, de Boqueixón, licenciado en Matemáticas na Universidade de Santiago en 1978, doutor en Matemáticas por a Universidade de Santiago, por a Facultade de Matemáticas de Santiago, en 1981, doutor en Matemática Aplicada por a Universidade de Pierre-Marie Curie en París en 1983, é profesor titular de Matemática Aplicada desde 1983, profesor invitado a análisis numérique na Universidade Pierre-Marie Curie no ano 86, catedrático de da Facultade de Matemáticas de Santiago desde 1878 hasta todavía. Despois foi director do Departamento de Matemática Aplicada, director do Instituto de Matemáticas, decano da Facultade de Matemáticas de 2001 a 2009, que eu como profesor que fun, xa xubilado de secundaria, de bachillerato, teño que dicir que fiz unha cosa importante que acercou e tratou de relacionar
os profesores ca facultade, porque antes había, digamos, unha certa distancia, e creou un proxecto que ainda está funcionando e que é un éxito, que é o Estalmac, onde se detecta o talento matemático entre os alumnos de secundaria. Depois foi vicerrector e foi rector tamén, todos sabemos, da Universidade de Santiago. E depois tamén vicepresidente da Sociedade Española de Matemática Aplicada, membro do Comité Asesor de Matemática e Física Aplicada da Agencia Nacional de la NECA, presidente da Asamblea Xeral de Unión Matemática Internacional, presidente sigue sendo presidente de Estalmac. Moitas cousas, ten autor de 6 libros de investigación, de 6 libros de docencia, autor de máis de 75 artículos de investigación en revistas, director de 12 tesis de doutoramento, premio de investigación do Goberno Autónomo de Galicia no 96, premio de divulgación de matemática aplicada, otorgado por a Sociedade Española de Matemática. Teño que decir, para mí é un gran honor e un gran privilexio ter a oportunidade de presentar aquí un Ateneo a don Juan Viaño. Benvido ao Ateneo. Moitas gracias, Antón, pola túa amable presentación e, ademais, por resumir moi ben o que pretendo que sexa a miña charla sobre o título que lle poñen a miña charla. Bueno, antes de nada, estou encantado, por suposto, de falar neste foro tan distinguido como é o Ateneo, polo que pasan cada luns personalidades diversas e, polo tanto, que o Ateneo pensara en min para dar esta charla, pois o quero agradecer moi especialmente. O título da charla que pretendo dar está motivado por un artigo que apareceu aproximadamente hai 4 anos no País Semanal e que se titulaba As mentes matemáticas moven o mundo. E nesto me inspirei porque, como ides saber, pretendo dar unha visión xeral de que as matemáticas están en todo o que nos rodea e que verdadeiramente nada se move verdadeiramente importante sin que as matemáticas estén detrás. E permitídeme esta expresión que parece un pouco demasiado presuntuosa, pero realmente eu creo que é así. Para demostralo, tratarei de ver como, de moitos exemplos ao largo da historia, ver como agora mesmo a matemática se encardina en todas as nosas actividades e que, efectivamente moven o mundo. Tratarei de ilustralo con exemplos que cheguen a todos, algúns deles da miña investigación, outros deles de investigadores compañeiros e outros de artigos de investigación ou de traballos de investigación xeral. En principio, quería comenzar por a primeira visión das matemáticas, moi rapidamente, verdad? Todos nós temos o primeiro contacto coas matemáticas, na escola, no meu caso, por exemplo, nunha escola franquista, onde realmente recitar a tabla de multiplicar, facer contas, etc., ou escribir os números no iPad da época, que era esta pizarra con pizarrín, era isto, non? Agora mesmo, o mesmo contacto é con pizarras digitais, cos iPad, etc., pero sigue sendo un primeiro contacto. Despois, xa máis adiante, xa comeza a facer operacións con quebrados, realmente, con fraccións, a facer figuras xeométricas. Na miña época estudiábamos a enciclopedia do 3º grado de Álvarez, agora mesmo son pizarras digitais ou de outra maneira, pero en definitiva o achegamento ás matemáticas sigue sendo o mesmo. E se isto funciona, a continuación seguimos nos primeiros pasos, seguramente a trigonometría, as áreas e volúmenes, todos pasamos por isto fundamentalmente, os primeiros contactos coa álxebra, a representación de funcións, e os primeiros cálculos. Na nosa época eran as tablas de logaritmos desaparecidas, a regla de cálculo científica que utilizaban os enxeñeiros fundamentalmente, tamén desaparecida coa chegada precisamente das calculadoras electrónicas. Despois falarei máis ampliamente deso. Xa os segundos pasos sería intentar facer unha carreira de matemáticas onde xa un ten contacto con especialidade, co cálculo numérico, coa estadística, coa xeometría, coa análise matemática, coa álxebra,
e cos linguaxes de programación, en fin, xa unha formación verdadeiramente un pouquiño máis especializada, e xa non digamos se un se dedica a investigación despois da carreira, pois, a perfeccionamento pois, en líneas de investigación especializada, en contacto con centros de investigación do mundo, etc. E todo isto para chegar, isto vai un pouco lento, todo isto para controlar, para descubrir unha mínima parte do que son o gran edificio das matemáticas, o que realmente se construíu ao longo dos séculos. E aquí puxen este cadro de honra onde se considera que son os 12 matemáticos máis importantes da historia. Será discutible probablemente por moitos compañeros, pero en definitiva é un acordo máis ou menos de que son os matemáticos máis importantes. E como digo, para descubrir unha mínima parte do que é a álxebra, os métodos numéricos, a análise matemática, a programación, a xeometría, a estatística. Unha mínima parte de que os grandes maestros nos teñan enseñado. E todo isto para qué, verdadeiramente? Para a eterna pregunta, para que serve todo isto? Para que serven as matemáticas? Para que serve esta linguaxe? Non funciona isto. Para que sirve? Pois tratarei de dar resposta a isto e tratarei de dar resposta inspirándome en quen se chama o pai da matemática, o matemático Jacques-Louis Lions, fallecido no ano 2001, e que falaba da triloxía universal. Triloxía universal que vou a sintetizar nas tres patas da modelización matemática, na capacidade de cálculo e no que é a ciencia computacional que se deriva desa capacidade de cálculo. A modelización matemática, a primeira pata desta triloxía universal, é a ferramenta para entender a natureza. Realmente, aí está a gran potencia das matemáticas e o que se construiu ao longo dos séculos é precisamente o gran esforzo dos grandes científicos, matemáticos e non matemáticos. Hubo unha época onde os grandes científicos o eran todo, eran químicos, eran enxeñeiros, eran matemáticos. As matemáticas nacen coa civilización humana. Aquí reproduzo, por exemplo, os números de moitas civilizacións. É curioso, por exemplo, a gran similitude que teñen a representación dos números nas diferentes culturas. Ben, como decía, as matemáticas nacen coa civilización humana. E as primeiras aplicacións, nacen precisamente, se supón que lóxicamente na primeira civilización, para contar, pois se utilizaban os primeiros cálculos, as primeiras pedras, precisamente se supón que os números eran para facer comercio. De feito, as primeiras tablillas da civilización sumeria, pois falan de números e falan de ovellas, carneiros, etc., para o comercio, sinceramente, porque é así como se supón que nacerían os números. Ao longo dos séculos, todo isto se convertiu verdadeiramente nunha linguaxe universal, na linguaxe de todas as ciencias, na linguaxe máis universal conocida. Ao longo dos séculos, actualmente, como digo, é a linguaxe na que se expresan todas as ciencias e podemos falar con un xaponés perfectamente escribir en matemáticas sin ningún problema. Podemos falarnos con calquer persona porque teñen unha linguaxe estruturada. E que é a modelización matemática? Trato de expresalo aquí nesta diapositiva no sentido de que a partir de un problema real, dun problema da física, da enxeñería, da bioloxía e da medicina, pois sempre habrá, ou intentamos que así sexa, un modelo que representa ese problema. E ese é o gran traballo dos grandes científicos ao longo dos últimos 4 séculos, fundamentalmente desde Leonardo da Vinci, do século XVI e XVII, pero tamén, por suposto, non podemos olvidarnos da matemática griega ou da matemática árabe máis antigua, verdad? Pero, esencialmente, os modelos matemáticos, un modelo sencillo sería un modelo de desplazamento, pois a velocidade igual espacio partido por tempo, temos unha ecuación que expresa ese modelo. Un exemplo máis completo sería un sistema lineal que chamamos nós de ecuacións
de ecuacións lineares con incógnitas, onde vería dun circuito eléctrico, por exemplo, e coa lei física da lei de Ohm e outras leis. Establecer as leis físicas foi o gran traballo dos científicos ao longo dos séculos. Realmente establecer os modelos é realmente a tarefa impresionante que se leva feito, sobre todo a partir tamén das ecuacións diferenciais, que son as que permiten expresar os grandes modelos da física, da enxeñería e da técnica. Por lo tanto, aquí quería reflexar rapidamente os grandes modelos, por exemplo, da mecánica de fluidos, que sirven para representar como se comportan os océanos, os mares, a atmósfera. Creo que me saltei unha diapositiva, non? Esta, que non, esta, perfecto. É que estou un pouco descentrado con este tema da... Perdonádeme. Entonces, decía que os modelos matemáticos que trataba de poñer un exemplo, pois se convertiron co tempo, pois, sobre todo, a partir de Galileo Galilei, que foi o que promoveu verdadeiramente o uso da matemática e que trataba de non suplantar, sino complementar o método experimental de Francis Bacon, e, sobre todo, despois de Isaac Newton, da figura excepcional de Isaac Newton do século XVII, desde que escribe os Principia, realmente, es decir, a Filosofía Naturalis Principia Mathematica, no ano 1687, e que non é nada máis e nada menos que os principios naturales da matemática, es decir, a matemática da natureza. A partir de aí, as matemáticas son o idioma no que se expresa a natureza. Isto era o exemplo dos modelos matemáticos e, esencialmente, como decía, as ecuacións diferenciais. As ecuacións diferenciais que aparecen no ano 1675 simultaneamente por Leibniz e Newton e que permiten expresar os grandes modelos. E entre eles, vou a pasar rapidamente de revista a algúns deles, a mecánica de fluidos, os fluidos gases e líquidos, comprensibles ou non comprensibles, newtonianos ou non newtonianos en función da súa viscosidade e de que depende a súa viscosidade e que nos sirven para representar os océanos, os mares, a atmósfera, os reactores, as tuberías, o fluxo sanguíneo, a meteoroloxía. Volverei despois sobre o fluxo sanguíneo. A ecuación que puxen aquí, a ecuación representativa, é a ecuación de Euler, aínda que realmente o modelo fantástico é o modelo de Navier-Stokes, que permite verdadeiramente representar o comportamento, como digo, dos fluidos, con moitas simplificacións. Nesta ecuación, as incógnitas son a velocidade, a velocidade do fluido en cada punto, que é a U, verdad? E, polo tanto, nas ecuacións sempre hai uns datos e unhas incógnitas. A ecuación nos dá a relación que hai entre os datos, as forzas, as temperaturas e as incógnitas, verdad? A veces na termodinámica, por exemplo, que é a que teño a continuación, non, o electromagnetismo, pois aquí é unha ecuación que relaciona o campo eléctrico coa inducción magnética e que ten un gran campo. Nas transparencias podedes ir vendo, cando está ali o birrete, pois están os grandes nombres dos grandes científicos. Verdadeiramente é unha pléyade de científicos que nos últimos 4 séculos pois realmente fixo un aporte excepcional en todos os campos, verdad? Non os vou a mencionar por non perder demasiado tempo. Aquí temos as ecuacións de Maxwell, como digo, para o electromagnetismo. Na termodinámica, pois tamén a ecuación da calor, todos os fenómenos de transferencia de calor, inducción, conducción, radiación, etc., pois teñen tamén a súa expresión en ecuacións que nos dá a temperatura a partir pois de forzas externas de aporte de fluxo de calor, etc. Na dinámica molecular, pois, na combustión e nas turbulencias, pois, sobre todo a ecuación representativa é a ecuación de Boltzmann, que relaciona a entropía co número de formas que poden organizarse os átomos, e as moléculas, a ecuación que é famosa porque o propio Boltzmann a fixo gravar na súa tumba, verdad? Esa ecuación que está aí. Bueno, e fundamentalmente, claro, non podemos deixar de falar da mecánica de sólidos. Os sólidos forman parte da civilización humana desde os primeiros momentos, desde as hachas, desde as machetas de sílice, pasando polas
polas armaduras, todas as ferramentas, etc., cerámicas, sempre formou parte da nosa civilización, incluso chamamos a idade de pedra, a idade de bronce, a idade de ferro. Actualmente hai materiais sólidos máis modernos, como son os plásticos, os polímeros, as celulosas, os materiais compostos, os nanomateriais e os biomateriais, por exemplo, materiais que se utilizan para as naves espaciais, para implantes, o propio coláxeno, por exemplo, ou para outros usos máis recentes, verdad? Bueno, sólidos, pois hai moitos tipos, e aquí vou a señalar os sólidos elásticos, cuya deformación, cando se aplica unha forza, pode ser recuperada cando cesa esa forza. Aquí puxen a ecuación de equilibrio conocida por Navier-Lamé-Hooke, que sirve para caracterizar os desplazamentos de cada unha das partículas do sólido en base ás forzas que se lle aplican. Estos serían exemplos de sólidos elásticos. Sólidos viscoplásticos, que son os sólidos que ao deformarse pode quedar unha deformación permanente. Aquí teñen vedes exemplos de que son sólidos viscoplásticos, e aquí sería unha ecuación representativa que nos dá a velocidade da deformación en función das cargas aplicadas, onde non vou entrar, posto que evidentemente reconozco que na sala hai especialistas que agradezo moito a súa presencia, pero tamén hai xente que non é especialista e non quixera aburrila de entrada, verdad? Sólidos viscoplásticos son tamén viscoelásticos, como son estes exemplos. É moi actual o tema da viscoelasticidade polos colchóns, polos implantes mamarios, etc. E tamén por outros sólidos que en altas temperaturas son tamén viscoelásticos. Aquí teríamos tamén unha ecuación que relaciona as forzas coa velocidade de desplazamento das súas partículas. Aínda que podíamos decir que, por exemplo, en vigas, as vigas son sólidos tridimensionales que teñen unha dimensión moito máis longa que as outras dúas. Aquí vemos exemplos de vigas de madeira ou vigas de aceiro, e tamén poden ser curvas e incluso poden ter unha sección transversal con buracos, verdad? Bueno, pois todas estas estructuras que se chaman estructuras finas investíganse por xa dende Galileo, incluso desde Venecia, se investigaba para construir os barcos en Venecia, pero sigue habendo laboratorios que se dedican exclusivamente á investigación de estructuras compostas de elementos finos, vigas, placas, e, bueno, os modelos esenciales son os modelos de flexión, os modelos de Bernoulli e Navier, por exemplo, que relacionan a forza aplicada coa flexión, é dicir, coa que se move cada partícula por efecto desa forza. Hai modelos de torsión que estudian os movimentos cando a viga se somete a un movimento torsor, e os máis conocidos, como digo, son os de Bernoulli e Navier, Timoshenko e Blasov, dos anos de mediados do século pasado. Blasov era un enxeñeiro ruso que escribeu un tratado sobre isto moi importante, que foi traducido a moitísimos idiomas e que aínda a día de hoxe é bastante difícil obter copias deste tratado, que estuvo moito tempo sometido a secreto profesional, posto que se utilizaba para a construción de avións e de... Entón, bueno, eu investiguei neste tema durante bastantes anos e conseguimos realmente, incluso chegar desde o punto de vista matemático, porque eu de enxeñería sei pouco, chegar incluso aos modelos de Blasov e incluso a melloras dos modelos de Blasov. Bueno, hai vigas de sección de perfil fina enormemente importantes, que son estas que teñen unha sección con unha dimensión moi pequena frente a outra, os tubos, os raíz das vías de tren, as alas de avión. Estos necesitan un estudio particular e tamén Blasov tratou sobre eso e tamén nós investigamos sobre eso, verdad? Porque realmente en un modelo como este, nas paredes da sección transversal podense acumular tensións moi importantes. Bueno, isto ten aplicacións, por exemplo, en algo que está moi de moda actualmente, pola caída do viaduto da A6, na construción de viadutos de todo tipo, verdad? Posto que a sección transversal das pontes realmente é unha viga de perfil fino.
Bueno, aparte de estos modelos que realmente son ecuaciones diferenciais, pues temos os modelos estadísticos para todo tipo de análisis de datos, detectar pautas de comportamento, detectar patróns de comportamento, probabilidades e que leva ao diseño e análisis de resultados e de enfoques estadísticos que é imprescindible, como ben sabedes, pues, na medicina e en moitísimos campos, estudios de opinión, en socioloxía, etc. E moitas máis que realmente non consigo citar a todas elas, pero sí que quero deixar constancia de que forman unha parte importantísima da investigación e actualmente moito máis. Dentro destos están os métodos de optimización matemática que sirven para plantexar problemas relacionados coa optimización de redes, a optimización digamos, de distribución de tuberías, de distribución de gas, por exemplo, ou a distribución de mercancías, a optimizar as rutas, a optimizar os horarios, a optimizar as vías de tren, a optimizar o transporte. Os modelos de programación lineal son sempre modelos de maximizar ganancias e minimizar custes. Así naceu e así se plantexan os modelos en todo tipo. As ganancias non teñen por que ser exactamente cartos, poden ser outro tipo de magnitudes, non? É dicir, maximizar o gas que podo levar cun mínimo gasto nunha estrutura, por exemplo, tendo en conta os metaneiros e os gaseiros que poden chegar a cada porto. E isto, pois, bueno, sei que neste tema hai un especialista na sala que é o profesor Bermúdez, ao que saludo especialmente porque foi o meu director de tese e que ten feito unha investigación importante para a distribución de gas en toda España, tendo en conta realmente estes datos. Son problemas, como digo, planteados sobre todo a partir de Danzi no ano 1947, e Danzi traballaba inicialmente na Segunda Guerra Mundial como soldado e plantexaba maximizar a produción cos mínimos costes posibles, e así planteou os problemas. Bueno, modelos en bioloxía matemática, o mencionou Antón na presentación. Aquí temos, eu puxen como exemplo para isto, a propagación da enfermedade, digamos, das epidemias do modelo SIR, do modelo de infeccións para infeccións, por exemplo, por virus, donde o modelo SIR vende susceptible, infectado e recuperado e ten neste momento moita sona porque foi utilizado para modelizar a propagación da COVID, pero realmente xa tuvo antecedentes no ano 1760 con Bernoulli, no ano 1911 con Ross para a malaria, e que, bueno, isto do nombre SIR vende susceptibles, infectados e recuperados, son 3 ecuacións diferenciais acopladas e que ten tamén antecedentes nos modelos de presa-depredador de Vito Volterra no século XIX para a dinámica de población realmente. Se hai unha presa e hai un depredador, pois pode haber colaboración, pode haber simbiose ou pode haber que un se aniquila o outro, e todo iso se modeliza tamén por ecuacións, verdad? E hai modelos máis sofisticados como o do SIDA, o da gripe, etc. E isto todo se pode trasladar tamén a dinámica de plagas de todo tipo, cinética de fármacos e enzimas, a neurobioloxía. Aquí teño exemplos, por exemplo, de modelos matemáticos en transmisión de sinais nerviosas e que mereceu o Premio Nobel de Medicina a Hawking e Huxley con 4 ecuacións diferenciais ordinarias para aproximar as características eléctricas en farmacocinética, modelos LADME, que son da liberación, absorción, distribución, metabolización e excreción de medicamentos, etc. En fin, modelos de todo tipo, e, por suposto, me quedan moitos aínda que podría decir, verdad? Todos estes modelos construídos nos últimos anos, a principios do século XX, estes modelos estaban establecidos, todos estes científicos tiñan feito o seu traballo, pero eran moi difíciles de resolver, solamente se podía conocer a solución en casos moi sinxelos, en casos moi simples. E, polo tanto, había como unha certa depresión, como decir, que isto non nos sirve de moito, porque sabemos como se comportan, pero para un caso particular non sabemos que facer. E iso, o ordenador veunos a liberar dese problema, o ordenador e os métodos numéricos. Vou explicar sucintamente como funcionaría isto. O ordenador, por qué? Bueno, porque a partir dos anos 1946
pois fomos capaces de calcular dunha maneira importantísima. Desde a antigüedade o home sempre se preocupou por calcular moito e calcular rápido, axudado de diversos aparellos. Aquí vemos o ábaco, vemos as máquinas de Leibniz e de Pascal, pero que eran máquinas mecánicas. E xa no século XIX, comezos do XX, as sumadoras de Burroughs, algúns de vós recordaredes que estas estaban nos grandes almacéns, nos ultramarinos para facer as contas, etc. Despois se electrificaron, pero no ano 1946 se construiu que pode ser o primeiro ordenador, é dicir, unha máquina programable, que hoxe podía facer un cálculo, mañán cambiamos o programa e fainos outro cálculo. Esa é unha máquina programable e a primeira foi o ENIAC, construído na Universidade de Pensilvania no ano 1946. Este ordenador facía 5.000 sumas e 300 multiplicacións por segundo. E, bueno, era electromecánico. De feito, aquí temos as programadoras que, aparte de programar, pois tiña que conectar as diferentes partes do ordenador á man, igual que se facía antes cas centrales telefónicas. Ben, pois, isto evolucionou. Aquí a Universidade de Santiago tuvo o seu primeiro ordenador no ano 1970 e bueno, foi unha doazón da Fundación Fenosa e despois chegaron as calculadoras electrónicas e gráficas por exemplo, nos anos 70 eu comprei a miña primeira calculadora no ano 74 na Pedra en Vigo e ainda a conservo, ainda funciona. E despois xa os ordenadores personales, cos linguaxes de programación, e actualmente, a comenzos do século XXI, a situación é dos grandes clústeres de ordenadores, os grandes ordenadores portátiles. Aquí teño o típico ordenador que levamos todos agora mesmo, e o Frontier, que actualmente, en novembro do 22, é o ordenador máis potente. A potencia en canto a número de operacións que dun ordenador mides en flops. Un flops son floating point operation per second, é o número de operacións elementales que fan por segundo. Sumas, restas, multiplicacións e divisións que fan por segundo. E, como decía, o ENIAC, o primeiro ordenador, facía 6.000 operacións por segundo. Un PC dos que temos nós na casa pode facer aproximadamente 100 gigaflops, que son 10 elevado a 11 flops, é dicir que, bueno, 100.000 millóns de operacións por segundo. Pero o superordenador actual máis potente fai un hexaflop que ven a ser 1 trillón de operacións elementais por segundo. A capacidade de cálculo que temos é realmente abrumadora. O ordenador máis potente está en Estados Unidos, neste momento, porque ao mellor hoxe xa é outro. Este mirei en novembro, mirei na lista de novembro, e fai, como digo, 1.000 petaflops, que é un hexaflop. E os outros, aquí están, en Japón, en Finlandia, en Italia. Este entrou aí pouquiño aquí, no posto número 4, en Bolonia, e temos en España o que figura na lista, está na posto 78, que é o Mare Nostrum de Cataluña, que fai 6 petaflops, 6.000 billóns de operacións elementales por segundo. Bueno, aquí en Galicia temos o Finisterrae 3, que fai 4.000 billóns de operacións elementales por segundo, e, bueno, non está na lista, non sei por qué, porque hai na lista dos primeiros 500, hai moitísimos ordenadores de moitos países do mundo, fundamentalmente China, Estados Unidos, pero non sei por que non está o Finisterrae, a verdade non sei, pero non está. A pesar de que hai outros que están na lista e teñen menos potencia de cálculo. Bueno, e con isto chegamos entonces á terceira pata da triloxía universal. Debido a esta capacidade de cálculo tan inmensa que temos, pois agora calcúlase de todo en todas partes. Calcúlase de todo. E nace o que é a ciencia computacional, a terceira pata do método científico. Os modelos, o laboratorio, os casos reais e os modelos in sílico, é dicir, a ciencia computacional. E aquí están implicadas todas as ramas da matemática, desde os métodos numéricos, a simulación numérica, a enxeñería, a xeometría, a estatística, a álxebra, etc. E, grazas a esta combinación de poder de modelizar e de resolver, pois temos un desenvolvemento da civilización humana que nos últimos 4 séculos cambiou a sociedade moito máis que nos 90 séculos anteriores.
E somos capaces de facer estas cousas, cálculo de estruturas, edificios, cúpulas, pontes, estadios, encoros, facer avións, ir á Luna, ir a Marte, deixar naves en Marte, facer trens de alta velocidade, todo isto é meteoroloxía, en enerxía, en contaminación, en cambio climático, en predición do tempo, na bioalimentación, no control de plagas e epidemias, na oceanografía, simulación de modelos en todo tipo, en tsunamis, en dispersión de contaminantes, na estadística, nos sondeos, nos estudios de opinión, en teorías sociolóxicas, eleccións, consumo, planificación urbana, transporte e logística de empresas, manexo de grandes datos en hospitales, en centros de diagnóstico, por suposto, estudios de opinión, para eleccións, para marketing, para a venta de produtos. Nas telecomunicacións, os propios buscadores utilizan matemáticas, o Google, o que utilizamos todos os días, na criptografía, a encriptación de mensaxes tan importante na época actual, sobre todo, como sabedes, por o tema das intromisións nas contas bancarias, todo iso é por cifrar ben na digitalización, tanto do audio como das bibliotecas, somos capaces de facer estas cousas na economía e nas finanzas, modelos matemáticos para predicir a evolución das opcións de inversión, das opcións de valores de futuro, no tratamento de datos económicos. Por suposto, incluso debido á presencia de matemáticos nos bancos cada vez máis abundante, incluso hai por aí algúns artigos de prensa que nos quixeron culpar da crise de 2008. Podeis garantir que non, podeis garantir que era a codicia dos banqueiros. Os matemáticos estamos para aconsellar. Bueno, na bioinformática, tamén chamada a bioloxía computacional e a química computacional. A bioquímica proporciona cadenas de caracteres, cadenas de genes, normalmente incompletas, e que para identificar e para estudiar a xenética é necesario facer comparacións desas cadeas e encontrar similitudes. Eso necesita algoritmos de búsqueda moi rápidos, ese é o que temos, e unha potencia de cálculo importante. Aquí teño como exemplo o xenoma humano, o proxecto de xenoma humano, que, realmente puxo en órbita, 3.000 millóns de dólares para descifrar a totalidade dos xenes que forman o ADN humano e que traballaron 2.000 ordenadores durante 2 meses para poder descifralo. Os antecedentes deste proxecto foron de Sanger, que relevou 2 premios Nobel por descifrar unha vez os aminoácidos, a secuencia dos aminoácidos de insulina, e despois os xenes do bacteriógrafo, que fixo prácticamente a man, pero é que, claro, eran organismos con 11 xenes. Nos, realmente, agora a xenómica humana é moito máis potente, é un problema dunha complexidade inmensa que solamente os grandes ordenadores foron capaces de resolver. Actualmente, por suposto, isto ten unha aplicación enorme na xenómica do cáncoro, na biopsia líquida, nas enfermidades xenéticas, nas test prenatais non invasivos, nos medicamentos á carta que actualmente se están a producir. E, por suposto, a ciencia computacional na medicina. Claro, realmente o corpo humano non é máis que un enxenio, non é máis que unha composición de partes duras e blandas, pero que responden ás mesmas leis que responden as outras estruturas. Por lo tanto, é lógico que no corpo humano tamén poidamos facer aportacións. E aparte das modelos de epidemioloxía ou da xenética que xa mencionei, pois están modelos de comportamento de estruturas óseas, da circulación sanguínea, das imágenes médicas, que son moi importantes, e incluso, como digo, de partes duras. Por tanto, despois deste resumo, probablemente agora mesmo entendades que estamos en moitísimas cousas, non? E non mencionei todo. Por tanto, as mentes matemáticas moven o mundo e estamos en calquer laboratorio onde se faga investigación sobre deseño de enxenios, de vehículos, de edificios, de meteoroloxía, de automóviles, e, polo tanto, non é de extrañar que actualmente a demanda de matemáticos crecerá enormemente. Crecerá enormemente e encontremos matemáticos, e todas as facultades teñan unha demanda de matemáticos enorme. En Santiago hai 125 de números clausus,
e entran estudantes cunha nota de corte de 12,8 no curso 22-23 e nos dobles graus 13,5 sobre 14 nos dobles graus que teñen moi poucas plazas. Pero isto é unha cousa generalizada en toda España, hai unha demanda crecente de matemáticos. Claro, e así os atopamos en todas partes, nas oficinas de control das grandes centrais térmicas ou de centrales eólicas, nos centros de transporte, nas bolsas, no control de aeroportos, nas empresas logísticas de distribución e incluso en laboratorio de deseño de películas animadas. Por exemplo, aquí teño algúns exemplos tamén de achegas galegas, de grupos da nosa Universidade de Santiago e tamén de outras das universidades galegas. E non vou a poder dar máis detalles porque senón me alargaría demasiado, pero simplemente mencionar que temos traballado e teñen traballado e traballan e traballarán en temas de simulación de procesos de produción da lúmina, en produción do silicio, en combustión en chimeneas, en movimento de augas e contaminantes. Aquí temos, por exemplo, a ría de Pontevedra, isto sería a velocidade das augas e saber onde habría que poñer emisarios das augas fecais, optimización de rutas, control óptimo de pezas, corte óptimo de pezas de granito, control de sistemas de produción de tabuleiros, control de combustión de fornos industriais, optimización da rede de distribución de gas que xa mencionei, predición de episodios de polución atmosférica, deseño de vehículos seguros e confortables, deseño de válvulas de aorta, deseño de corredores verdes ou para xestión forestal, predición de incendios, en fin, seguro que me quedan moitos. E quería rematar simplemente falando un pouco de como traballamos, é dicir, cal é a maneira que temos de traballar. E, por suposto, non é o mesmo traballar para un estadístico que para unha persona especialista en ecuacións diferenciais, que para un alxebrista teñen as súas técnicas especiales. Eu vou a falar do que é a simulación numérica, que é un pouco a parte da miña especialidade, pero entendendo que, por suposto, cada área matemática ten a súa particularidade. A simulación numérica é imprescindible na ciencia computacional. E vou poñer algúns exemplos, como digo. Para expresalo, tería que falar, por exemplo, imaginadevos que esta é unha placa onde quero coñecer a temperatura e esta é a ecuación que os grandes científicos me dicen que se verifica. Isto significa infinitos puntos nos que quero coñecer a temperatura e iso é imposible de calcular. Entón, o que facemos é unha aproximación a unha dimensión finita e en lugar de calcular en todos os puntos, calculamos nos puntos desta malla, nos vértices desa malla. Entendendo que cantos máis vértices poña, máis aproximada podo ter a solución. E a partir de calcular os vértices nesa malla, ese é o que podo facer no ordenador e mediante un proceso de interpolación son capaz de coñecer a temperatura en calquer punto que queira dunha maneira aproximada. Entendendo que cantos máis puntos poña, mellor aproximarei. Cantos máis puntos poña, máis tempo de cálculo teño que ter, máis necesito calcular. Isto se pode facer tamén en tridimensional, en estruturas como estas, pasando tamén a un modelo xeométrico de tetraedros ou de hexaedros ou de cuadriláteros e representar e calcular no ordenador desta maneira, verdad? Bueno, así é importante, por lo tanto, ter modelos xeométricos de estructuras das que nos interesan. Neste caso, avións, vehículos de todo tipo, grandes estructuras, pero tamén cousas pequenas, cousas cotidianas, verdad? Unha tubería, unha fibra, esta é unha fibra óptica, unha lata dun refresco. Por lo tanto, é importante, por suposto, pezas de todo tipo que é necesario calcular. Bueno, solamente a investigación que hai para poder facer mallados deste tipo xa é todo un mundo, De feito, os grandes malladores de hexaedros, por exemplo, de cubos, como tedes deste avión, son secretos, non están nos códigos comerciais todavía, os mellores, vamos. En xeral, E entón, é posible, por eso é posible calcular grandes estruturas de sumerxibles, de avións, de submarinos, etc. E tamén de pezas pequenas ou de grandes estruturas ou de grandes coches, vehículos. Un exemplo que vos podría poñer
sería este que fixen no meu grupo de investigación xa fai uns anos, pero que é bastante representativo de como traballamos, non? Esta é unha estrutura dun volante, actualmente son de magnesio, antes eran de aluminio, actualmente son de magnesio, e, bueno, aquí vai toda a estrutura, todos os airbags e todo o tema dos intermitentes, o claxon, e a verdad que leva unha espuma recuberta para que a súa forma final sea esa. O que se quere é, digamos, nesta estrutura, métese nun molde e aí onde se virte a espuma en quente. A espuma en quente en fría se contrae e o que se quere é que quede o máis parecido posible a como vai a estar xa para colocar no vehículo. Bueno, pois este é o molde, aquí é onde se inyecta a espuma en quente, unha epoxi que se inyecta aí, e, bueno, fabricar este molde é o que é supercaro. Entonces, dependendo de como un queira que quede o volante, pois ten que ter un molde axeitado. E realmente o que se fai mediante un modelo de termoelasticidade inversa, pois é calcular a forma do molde para que quede o volante como quere o fabricante. Normalmente non queda exactamente, porque este é un modelo aproximado, pero se nas probas reais debían de facer 8 ou 9, 10 moldes, pois ao partir do modelo que lle damos nós, pois fan un ensaio ou 2 ensaios e teñen o modelo final. Esta é a maneira lóxica de traballar. Outros modelos onde personalmente no meu grupo traballamos durante moitos anos son na mecánica do contacto. A mecánica do contacto está presente en todas as nosas actividades e realmente se non existira o contacto e non existira o rozamento, pois realmente teríamos outra vida, entre outras cousas, pois non tería que vir o mecánico a reparar a lavadora, pero, que decir, non se gastarían os neumáticos, e o contacto entre sólidos. O contacto pode ser entre sólidos elásticos, viscoplásticos, dos que mencionei ao principio. O coñecemos desde que o home inventou o lume por fricción, pero verdadeiramente a escritura matemática de modelos pois data esencialmente desde Leonardo da Vinci, que comezou a expresar isto e realmente, pois, aínda na actualidade se sigue investigando. E afecta pois, a pastillas de freno, a neumáticos, caixas de bola, ascensores, cables de ascensores, abrasivos, e incluso se utilizan para o movimento de placas tectónicas, para terremotos. Son modelos, bueno, en realidad son modelos deste tipo, hai que plantear en cada un dos corpos e ter unhas condicións de compatibilidade. Eu, como digo, traballamos moito tempo, o modelo típico é a roda de tren en contacto co rail. E aí se ven, por exemplo, exemplos para estudar este contacto, tamén no conformado de metais, por exemplo, no conformado de metais de aluminio, de aceiro, ou tamén para estruturas pezas deste tipo. E un exemplo e unha aplicación que tamén fixemos no noso grupo destes modelos de contacto pois é nos brackets dentales. Os brackets dentales son, como ben coñecedes, e actualmente son moi coñecidos, son pezas de cerámica ou de aceiro que sí que se pegan ao dente e que sirven para movelo en base a unhas forzas que se aplican no alambre, que poden ser de torsión ou de extensión e que van movendo ou aplicando as forzas sobre o dente para que se vaya movendo según o ortodoncista quere e o dentista quere. O seu alambre pasa por aquí e según eso se vai movendo. En xeral, ocurre que estas pestañas que ten o bracket se suelen romper e, de feito, o estudio estaba motivado para estudiar que tensión se producen nese bracket e poder determinar por que se rompe e cando se rompe antes de fabricalo. E entón aquí vedes como se produce a presión do alambre sobre as pestañas do bracket, e aí están as forzas. Estos son, como digo, aceiro ou cerámico. Actualmente xa empezan a ser invisibles e polímeros, pero os primeiros eran destos, verdad? E aquí temos as tensións que se producen ao fabricar. Este é o alambre, este é o modelo xeométrico, aquí están as tensións, e se quitamos o alambre, que é o que ten os modelos en ordenador, que podemos quitalo, poñer as forzas que queiramos, estudar as tensións que se producen e onde se producen e se isto se vai a romper ou non romper. Como importancia que ten os modelos, os mallados de elementos finitos, está unha cuestión moi importante, que é a visualización tridimensional do corpo humano, cousa que non sempre foi fácil ao longo da historia.
os grandes dibuixantes, pensemos en Asorei, por exemplo, que eran os grandes dibuixantes para mostrar como era o corpo humano, mostrar verdadeiramente como eran os órganos. Actualmente temos unha ferramenta potentísima, que son os malladores, combinados co TAC. O TAC, a tomografía axial computerizada, a mala resonancia magnética, pois iso nos permite ter visións moi importantes do corpo humano. Bueno, así de pasada direi que a resonancia magnética nuclear, que é unha maneira de visualizar en base a unha propiedade física do alineamento dos átomos en base a unha radiación magnética, e que mereceu tamén un premio Nobel, pois non sería posible a súa aplicación na medicina se non fora pola transformada de Fourier, que é unha ferramenta matemática que tamén se utiliza e que é o que permite verdadeiramente que esa propiedade se poida materializar na visión do corpo, non? E a tomografía axial computerizada un pouco do mismo. Realmente a tomografía, considerada como un dos inventos máis importantes do século XX, pois digamos que conseguimos ver dunha maneira reproducir tridimensionalmente en base a imaxes bidimensionais, en base a diversos enfoques por diferentes ángulos do que queremos ver. E iso é posible tamén gracias á transformada de Radon, Johann Radon, un matemático de finais do século XIX, principios do XX, que estableceu que era posible reconstruir unha imaxe tridimensional a partir dun conxunto de imaxes bidimensionais. Por lo tanto, tampouco sería posible este invento magnífico que nos permite ver o corpo por dentro con unha precisión impresionante se non fora pola transformada de Radon, que foi a súa tese doutoral realmente. E con esa combinación podemos ter representacións do corpo humano magníficas actualmente. Cos elementos finitos e coas imaxes tridimensionales facendo superpoñer as cousas, conseguimos ver o corpo desta forma tan impresionante. Outra aplicación que vos quería mencionar moi rápido e que foi unha colaboración co Departamento de Ortodoncia e Odontoloxía da Universidade de Santiago, cirurxía maxilofacial, pero especialistas en ortodoncia. O oso, a mandíbula humana, a mandíbula non é máis que un oso e como tal oso pódese modelizar por un modelo elástico, un modelo de sólido. Partimos de que imos a prescindir da súa vida, consideramos o sólido o oso como a morto, e temos unha simulación numérica onde podemos representar os dentes, as moas, as encías, todo o que é a articulación ATM, a articulación temporomandibular, e mediante un modelo de tetraedro. Si podemos simular a aplicación de diferentes forzas a eso e saber o que acontece na estrutura, calcular como se deforma e calcular as forzas internas que sufre por exemplo, para masticar nun molar deste tipo, un obxecto rígido, pode ser un oso de aceituna ou calquera cousa, e para iso é necesario conocer as forzas que aplican os músculos da masticación. E para iso é necesaria a presencia dos médicos, obviamente. O pterigoideo, o masetero, etc., que nos teñen que decir en que dirección e con que forza actúan nun proceso de masticación. E iso é o que metemos no modelo matemático e iso é o que nos permite calcular que é o que pode acontecer. Dentro desta investigación, unha das últimas nas que temos traballado no meu grupo é, digamos, modelos de formación de oso. Isto é un pouco diferente. No outro caso era o oso xa formado, que é o que acontece. Agora imos a modelizar o que acontece nun oso vivo, é dicir, como se forma o oso. Isto procede, os osos son, como vedes, son rígidos, obviamente, teñen unha parte interna que é a trabecular, que é esponxoso, unha cousa con moitos filamentos entrecruzados, e unha parte externa que é a que se chama o oso cortical, que é máis dura e é máis potente. A masa fundamental do oso está na parte exterior, o 80%, e o 20% restante é a parte interna. Xa a principios do século XX, finales do XIX, un ciruxano alemán, Julius Wolf, plantexou verdadeiramente o principio da formación do oso, o principio que ven a ser o principio da ortopedia. Isto é, o oso ten a forma que ten
porque o cargamos como o cargamos. E hai unhas células que se encargan de crear oso ou de destruir oso en función da carga, en función de recibir carga ou non a recibir. Son os osteoblastos e os osteoclastos, verdad? Uns crean oso e outros destruen oso. Isto entendedelo facilmente. Unha persona na cama moito tempo acaba perdendo masa ósea, acaba debilitando os seus osos e realmente cando un o quere recuperar, pois necesita un ciclo de carga, un ciclo de paseos, etc., para ir cargando para que as células que crean oso ou que crean masa ósea vayan facendo a súa labor. Agora mesmo, na época actual non se ven tanto, pero nas épocas nosas pois víamos xente que tiña as pernas arqueadas, etc., e utilizaban as plantillas para corrixir eso, e esa era a maneira de dirixir as forzas para que se creara oso onde facía falta, para que se enderezara. Bueno, pois ese principio, para traducilo a ecuacións matemáticas, houve que esperar 100 anos, verdad? Houve que esperar 100 anos, e un dos modelos que nós tratamos é este de Weinard Whiskies Grottenborg, do ano 92, e que, bueno, relaciona a densidade do oso coas cargas recibidas. Non vou entrar tampouco en detalles, pero, bueno, é unha ecuación diferencial que relaciona a densidade do oso coas cargas que recibe. E que, bueno, intenta entonces ver como a carga pois crea oso, crea masa ósea. E este resolvémolo numéricamente mediante un modelo e aplicámoslo nun caso dunha carga cíclica nun fémur durante 300 días. Bueno, pois este é un gráfico que nos dá a evolución da masa ósea e vedes que realmente recuperamos como se forma o oso cortical e como se hai aquí unhas densidades máis claras e que corresponden coas imaxes de TAC que se poden ter na realidade. Por lo tanto, é un modelo que coas súas deficiencias representa a realidade moi ben. Despois diría algo máis sobre estes dos modelos, porque sí quería precisar algunha. Bueno, aquí temos un simulador, unha aplicación interesantísima actual, que son os simuladores cirúrxicos, é dicir, os simuladores para que os ciruxáns poidan aprender a operar sin necesidade de utilizar animais nin persoas, senón adestrarse en simuladores. Para iso necesitamos ter modelos, por exemplo, dun fígado, modelos creados no ordenador, con mallados dos que vos teño mencionado, e os nosos modelos de comportamento teñen que ser o suficientemente precisos como para que, se eu fago unha incisión, en tempo real tenme que dicir como se comporta o fígado. Este é un problema dunha complexidade enorme, porque non solamente temos que ter o modelo de como se comporta, sino que no momento nos ten que dicir xa o resultado. Isto é actualmente é xa un gran avance. Aquí teño un resultado do ano 2004. Isto evidentemente evoluciona día a día, pero creo que a idea está bastante clara. Isto permite reducir a experimentación en animais e permite adestrar os ciruxáns neso. Tamén ten que ver, por suposto, coas operacións por laparoscopia ou a introducción de catéteres, que en definitiva non ven a ser máis que a operación no momento, pero bueno, iso ten máis que ver coa imaxe médica, pero o que é a simulación de se eu fago un corte nun fígado no ordenador que me dé como se comporta o fígado, isto realmente é un problema dunha complexidade grande, non só porque debe ser unha vez, sino que debe ser con calquera corte que eu lle poida facer. Bueno, xa estou a rematar, porque tamén creo que xa me toca. Os modelos que eu reservei para o final son modelos, como vedes, os últimos modelos que estou poñendo e as aplicacións teñen que ver todas coa medicina. Verdadeiramente, pois porque consideramos, eu polo menos así o creo, que así como os séculos anteriores e o século XX foi dun avance espectacular no que se refira a enxeñería, ás estructuras, ás pontes, aos barcos, a todas as estruturas, aos fluidos, a modelización dos mares, etc. Pois eu penso que no século XXI todo isto se vai aplicar para avanzar no coñecemento do corpo humano, no que é os organismos vivos, porque o século XIX e XX foron os organismos inertes, por así decirlo. Entón, bueno, por iso deixei para o final poñer estes exemplos. Un deles é, por exemplo, a modelización do crecemento de tumores.
Aquí rescatei dous modelos, un do ano 2004 de dous matemáticos madrileños e outro do ano 2021 duns matemáticos italianos que en colaboración con outros do Magreb. Bueno, son modelos... O crecemento de tumores é un fenómeno enormemente complexo porque, digamos, trata a escala subcelular cando se produce a mutación das células e a escala supercelular cando se produce a metástase, verdad? Entón, bueno, os modelos, por exemplo, este modelo é un modelo avascular, é antes da metástase, e, bueno, é un modelo de ecuacións que relacionan a concentración de nutrientes e a concentración de inhibidores co radio do tumor. Entonces, bueno, isto se pode efectivamente resolver numéricamente e ter aproximadamente valores e aproximadamente información sobre como se vai a comportar o tumor no futuro. O outro modelo é máis complexo, tamén ten unha variable de microestructura celular e que relaciona tamén coa concentración de nutrientes e a PSA, o antíxeno específico de próstata, que dá unha indicación do estado do tumor. Aquí vemos unha resolución deste modelo sobre a evolución e aquí vemos un TAC dese mismo modelo. Realmente non é que diga que sea exacto, pero o que sí podo dicir é que os modelos sí reproducen dunha maneira cualitativamente importante como vai evolucionar, verdad? E, claro, se conocemos os fluidos, se conocemos os modelos de comportamento dos fluidos, co que empecé ao principio, lóxicamente podemos facer aportacións na circulación sanguínea. No fondo, a circulación sanguínea non é máis que un circuito de tuberías, verdad? De tuberías polas que pasa un fluido, que é o sangue. Un fluido viscoso, e os vasos teñen paredes viscoelásticas, non? Hai unha interacción do fluido coa estrutura e, en realidad, hai unhas dificultades importantes como son as graxas, é dicir, o colesterol que está dentro destas veas e dentro das arterias, e hai bifurcacións que poden producir posibles recirculacións e é aí onde está a orixe dos coágulos, etc. Verdad? Bueno, pois, tratar de ter un modelo para isto non é nada simple. Hai un colega que apreciamos moitísimo, que leva moitos anos traballando neste tema, que é Quarteroni, co cual teñen colaborado alumnos nosos, e que, bueno, en definitiva, o modelo así máis simple, pois é o que un podía esperar, é dicir, un movimento, unha ecuación de Navier-Stokes para os fluidos e unha ecuación que representa como se comporta a parede do vaso sanguíneo, a parede da vea ou da arteria, verdad? Bueno, e todo isto hai que ter en conta estas bifurcacións. Bueno, e resolvendo este modelo, pois sí somos capaces de ter representación sobre a circulación da sangre e como se producen efectivamente recirculacións e bifurcacións dentro do conducto. E, por suposto, tamén digamos, a dilatación e a contracción das venas e dos vasos sanguíneos. E xa vou a rematar con este modelo máis complexo, para a electromecánica do corazón. É un modelo do ano 2022 super complicado, onde se mezcla a electromecánica cardíaca dentro dos procesos físicos da electrofisioloxía, da bioquímica, da mecánica, pois coa macroescala, é dicir, o movimento máis macroscópico. É un modelo moi complexo, non conseguín entrar a fondo no modelo, simplemente o recuperei para mostrar un pouco a actualidade do que son os modelos, verdad? E quero dicir, antes que se me olvide, que vos vedes que eu falo deste modelo, do outro modelo, dun modelo desta maneira, de outra... Decir que os modelos matemáticos son aproximacións da realidade e sempre imos a prescindir de algo que nós pensamos que non é importante nun caso, verdad? Ao mellor porque non o poderíamos considerar, porque non temos ferramentas e neste momento non o coñecemos, ou porque realmente non é importante nese momento. Quero dicir que os modelos vanse perfeccionando. Non sei, podía poñer un exemplo en meteoroloxía. Pois, se non poño as néboas que hai na cima do pico sacro, probablemente o modelo funcione igual.
pero ao mellor debía poñelos, porque senón, en algún momento, pode ser que o modelo non sexa suficientemente completo. Creo que con este exemplo podría quedar claro. Entón, os modelos vanse complexificando, vanse facendo máis precisos a medida que temos capacidade de cálculo e coñecemento dos enxeñeiros, dos físicos, dos médicos, etc., de quen pode coñecer. E en este caso, pois é igual, verdad? Bueno, pois con isto se consigue resolver tamén e cousas do movimento ventricular, aí ves un ventrículo pintado do movimento ventricular e se consiguen cousas pois como estas de poder calcular no corazón. E aquí sí que necesito teclear, a ver, así aí. E se consigue un movimento do corazón, pero desde as ecuacións. É dicir, isto non é unha grabación dunha película, nin dun corazón. Isto é desde as ecuacións completamente, feito resolvendo as ecuacións, como se comporta e como se modela o movimento cardíaco. É que me parecía interesante que o viran, porque isto non é gravar un corazón, ni siquiera é feito con aparello, isto é feito desde as ecuacións, desde a resolución numérica das ecuacións que puxen antes. O sea, e é simular realmente o comportamento do órgano. De acordo? Bueno, pois, entonces, xa para rematar, quería recordar pois que seguramente unha reflexión que procede neste momento con voces tan autorizadas como as de Galileo, ou o Premio Nobel Paul Dirac, ou o Premio Nobel de Física, perdón, e o Premio Nobel de Física tamén, Wigner, e os tres veñen a decir aproximadamente o mesmo. É un milagre que as ecuacións matemáticas se adecúen ao comportamento da natureza e a formulación das leis físicas. Ou se cadra, como dice Mario Livio, un divulgador científico rumano, pois como unha ciencia creada polo home aparentemente tan abstracta é capaz de explicar dunha forma tan perfecta o mundo natural e incluso facer predicións do seu comportamento, tanto a escala macroscópica como microscópica, en materia viva, con materias inertes, insólidos, líquidos ou gaseosos. Mario Livio vai máis alá, porque falando do número de ouro e do número da vida, pois el dice si a creación obedecería a leis matemáticas, etc. Pero iso daría para outra charla e entonces eu vou parar aquí agradecendo a súa atención. Moitísimas gracias. Ben, despois desta... Pola desfase que houve aí coas transparencias, quero pedirle disculpas. Pedimos disculpas nós por as deficiencias técnicas, máis ben, non? Pero... Bueno, ahora aí queda un tempo para preguntas, un coloquio, e a xente que quera, despois desta espléndida conferencia, facer algunha pregunta que faga. Eu quero facer unha, como profesor de matemáticas que son... Esta demanda de matemáticos que ti dixeches que hai, que van ao mundo da banca, ao mundo da industria, está repercutindo na ensinanza. Cada vez van menos matemáticos a da clase. É dicir, nas últimas oposicións de secundaria había máis non matemáticos 143 vacantes. 143 vacantes. Que se quere comenzar. Eso vai provocar, non sei se unha crisis, un problema... Realmente, sí, é un ciclo que se está a producir e realmente uno podría pensar si deberíamos incrementar o número de egresados. Nós, na facultade, non temos capacidade de admitir moitos máis, dados os parámetros de grupos que temos e os recursos humanos que hai. Pero, sen dúbida, que se produce, na medida en que os outros traballos son máis atractivos ou mellor pagados, pois sí, os que a xente non está tan atraída por ir á docencia, e a docencia se van biólogos, arquitectos que neste momento teñen menos demanda e ocupan esas plazas. Eso significa que van a vir peor preparados? Teóricamente sí, na práctica o mellor non é tanto así. O importante é que veñan moi motivados, eso sí que é moi importante. E agora a motivación está vindo por estas cousas que menciono. A motivación agora ven por esta posibilidade que teñen os matemáticos de interactuar con todo o mundo.
con todas as ciencias, con todas as enxeñerías, con todos os sectores, co comercio, coa banca, con todo realmente, co cine. Recordando unha bella reivindicación túa que era un máster de docencia específico de matemáticas. Sí, bueno, actualmente o máster está incardinado no máster de formación de profesorado e a parte de matemáticas está reducido ao máximo que pode ter, porque non dá para máis. E aí sí que falta formación, sí. ¿Habrá alguna pregunta por aí? Gracias, Juan, por a túa excelente exposición. Eu quixera preguntar as aplicacións que se están producindo no campo da medicina son realmente importantes e parece que hai unha parte da investigación dedicada a este tema, non? Pero eu che preguntaría o tema das aplicacións matemáticas á modelización dos problemas relativos ao cambio climático na nosa sociedade. Como está esa parte da modelización, se é posible facela e que resultados está? Sí, a ver, todos estes estudios e estas proxeccións que se escoitan feitas por grandes organismos, pola ONU, realmente son resolución de modelos. Sempre habrá equipos detrás que están utilizando modelos matemáticos para eso, non che quepa dúbida. Por lo tanto, eso xa está. Isto agora apagacho. Eso xa está aí. Por lo tanto, e claro que teñen que contar cos matemáticos, pero non só os matemáticos. Isto vouche explicar con perdona, Pancho, que te trate familiarmente, con un exemplo que me pasou cando fixamos esta investigación sobre as aplicacións dentarias, dos brackets, e estudiamos a mandíbula, etc. Houve unha parella de personas adultas que me viñeron a ver dicíndome: "Usted é o que necesito eu, que me pode facer un implante a medida, etc." E eu dixen: eu non. É dicir, nós somos matemáticos, nós resolvemos os modelos, interactuamos cos médicos, cos dentistas, cos físicos, cos enxeñeros que nos explican como realmente que debemos poñer no modelo, que é importante, que non é importante. E eu creo que eso, no cambio climático, no transporte de gas, no lanzamento de naves a Marte, aí teñen que estar os matemáticos e teñen que estar os modelos matemáticos, seguro. Non sei se che convence a resposta. Sí. Aí, por favor. Muchas gracias, profesor. Quería hacer una pregunta para saber su opinión. Escuchándole, he visto que la matemática está vinculada a la racionalidad. ¿Qué relación hay entre matemática y arte? Bueno, a ver, la relación que yo podría exponer, porque no es tampoco un cambio de mi especialidad, pero bueno, todo lo que es la geometría, todo lo que es la proporción, no cabe duda, no me cabe ninguna duda. Y si, por los conocimientos que tengo, porque últimamente me decía antes, porque tuve contacto con la proporción áurea y estas cosas, está mucho más presente de lo que pensamos, es decir, todo lo que es la proporción divina que se conoce está presente en multitud de arte, de multitud de obras, tanto de arquitectura como de pintura, etc. Eso en la parte más técnica, si quiere usted. Ya en la parte más filosófica y en lo que la matemática puede ordenar, quizá yo no soy el más experto para opinar, pero todo lo que, ya le digo, todo lo que refiere a los árabes, por ejemplo, todo el diseño de los arabescos, todo eso, todo son geometría, todo son proporciones. Las pinturas de Da Vinci, los diseños de las grandes fachadas, el Partenón, etcétera, pues son proporciones áureas, sin duda ninguna. Y actualmente todo lo que es el diseño de logotipos, todos los logotipos más conocidos tienen proporciones áureas. El de Twitter, el de National Geographic, etcétera, todos tienen proporciones áureas. Y bueno, y diseño de fachadas como el Museo Británico, etcétera, tienen proporciones. La Torre Eiffel tiene proporciones áureas, por ejemplo.
Después puede haber otro tipo de cuestiones ya más relacionadas con los fractales, que también esto nos puede llevar a cosas relacionadas con el arte, los fractales, la teoría fractal. No es mi especialidad, pero sí. ¿Más preguntas? No. Bueno, pues si no hai máis preguntas, agradecerle de novo a Juan Viaño a súa presencia aquí e vamos a dar un agasallo de parte de Ateneo en momento.